vou falar brevemente, vou falar un poquinho sobre a peza, sobre Casa de Bonecas de Ibsen, e despois pasarei a miña compañera para que fale dos actos que marcan. Brevemente vou dicir algo de a genialidade de Ibsen con Casa de Bonecas, centrado o problema da muller nun caso no que aparentemente é de comezo non debería ter problema. Hoxe en día, como as mulleres, podemos decir que ten moitos problemas en moitos ámbitos e hai moitos casos de todo tipo. Vémoslos na prensa a diario e é escandaloso. A premisa de Ibsen comeza cunha muller que en termos así, en frase española, sería la tiene como una reina. Vive nunha casa de bonecas, vive nunha gaiola de ouro, é unha muller que vive dentro da clase burguesa acomodada. En principio está no que a sociedade na que vive lle reservaría como o mellor dos casos posibles. Non ten aparentemente ningún problema e ten un marido estupendo que quere tratala e ser o marido perfecto. Aparentemente non hai ningún problema, pero non pode ser ela mesma e é do que se dá conta. Non é tratada como unha persoa, nin ten un espazo de liberdade para a reafirmación da súa propia identidade e de falar de igual a igual, xa non en termos de salario, sino en termos máis vitais e existencialistas, diríamos, en canto ao ser propio se refire, a ser persoa en igualdade de condicións en todos os ámbitos da vida e decidir que quere ser, máis alá dun floreiro ou dunha embaixadora nos grandes salóns de baile, ser a embaixadora do seu marido, como ese muller floreiro da alta sociedade. Como hasta Ibsen non escolle unha muller maltratada físicamente nin pola escasez, nin pola fame, senón escolle unha muller que na súa sociedade sería unha privilexiada. E ainda así sinala que hai unha desigualdade absoluta de principio, ata tal punto que fala non na mesma peza, pero si en declaracións que fai, de que a sociedade é claramente masculina. Hai unha sociedade na que hai dúas mentalidades e a mentalidade femenina se lle xulga baixo parámetros masculinos. É o que di Ibsen. E creo que podría ser. Así, mañán estaremos en Arteixo, o día 8, celebrando o Día da Muller, ás 5 da tarde, dentro do contexto das xornadas Arteixo activo en feminino. Despois da representación teremos unha mesa debate na que precisamente tiraremos esa idea de Nora, da revolución comeza por unha mesma. Despois, a semana que ven, temos o martes 13, no Centro Ágora, o recital poético homenaxe a Luisa Villalta, como dicía Goretti. Estamos moi agradecidos á Deputación polo premio e queremos corresponder coa reivindicación desta figura, desta poeta e músico. Tamén contamos, para que a homenaxe sea completa, con Ricardo Seixo, que é unha aportación moi valiosa dende a Asociación de Veciños da Agra do Orzán. E despois, para rematar, os xoves 15 de marzo no Ágora tamén, pero esta vez ás 9, teremos unha función tamén na que queremos homenaxear pola nosa parte a Fadile e adicarlle a función ás 9 no Centro Ágora tamén. Para esta función, como queremos, insisto, levar as mulleres ao teatro, queremos, aí vedes en marzo Regala Teatro, tiramos unha promoción especial de entradas para que os maridos, as parellas, acompañen as súas mulleres ao teatro e vexan xuntos a historia deste matrimonio, porque nos pensamos que moitos comportamentos sociais están aí reflexados nesta obra. Moitos comportamentos de parella, moitas discusións, moitas loitas por manter o territorio dentro desa estructura matrimonial e patriarcal. Os espectadores vanse ver recoñecidos e identificados